A reforma da avenida de Doutor Tourón en Vilagarcía supuxo un investimento de 150.000 euros. A actuación centrouse na mellora das virarrúas que gañan espazo, unha obra que se traduce tamén na mellora da accesibilidade nesta céntrica rúa pola que a Cotío transitan moitos veciños da cidade. Cunha finalidade moi clara e con unha intención moi clara en todas as obras que estamos realizando, que é mellorar a accesibilidade, eliminar as barreiras arquitectónicas para que a xente, os veciños e veciñas poidan camiñar por Vilagarcía dunha maneira segura, independentemente do que teñan que levar, ben sexa unha cadeira de rodas, ben sexa un carriño de bebé, pois a finalidade é que poidamos transitar pola nosa vila dunha maneira segura. O alcalde explica que a actuación segue o mesmo espírito que outras reformas acometidas noutras partes da cidade, de aí que de novo se optase polo formigón. Por eso a elección, a utilización de determinados materiais, o insistiremos e o repetiremos todas as veces que sexa necesarios, porque o que fai que o hormigón a xente poida transcurrir, andar dunha maneira moito máis segura, porque son máis duradeiras, porque son máis firmes e porque son moito máis accesibles. E salienta o alcalde que nestes momentos Rabella actúa ao mesmo tempo en varios puntos da cidade. Agora estamos intervindo aquí en Doutor Tourón, pero tamén na avenida de Cambados, no Piñeiriño, zona de Marsión, no Paseo Marítimo, no anexo con melloras de accesibilidade, además deses camiños escolares seguros. No caso de Doutor Tourón, queda pendente a instalación de bancos e xardineiras nesta marxe da avenida, coa previsión de facelo nos vindeiros días.